Ola chicos, benvidos a un novo vídeo e hoxe vou xogar o Derbi galego en FC26. Este vídeo vai dedicado á miña profesora de galego, xa que me dixo que se facía un vídeo en galego que me iba a subir a nota. Así que vou empezar o partido. Ahora vamos. Así que vamos a empezar. E xa teño o balón e xa vou empezar a atacar. Vou gravar un vídeo de FIFA porque podía gravar de outro xogo, pero vou gravar un vídeo de FIFA por dúas cousas. A primeira, a moitos de vós os gusta o fútbol, e claro, pois, como non facer un vídeo de fútbol. E de paso tamén polo Derbi galego, porque se vou facer un vídeo en galego, tamén o Derbi galego tamén pode servir. E acabo de fallar unha ocasión clarísima. E do Chouri. Yeramai. Uf. David Mella. Vaya fallo de David Mella. Podía ser un gol e falla. É normal. No fútbol pode pasar calquer cousa. Unha delas é fallar. Fallar no fútbol é aprender, é como no instituto. Se suspendes, aprendes. Entre comillas. Porque se suspendes, motívache doutro sentido a mellorar as túas notas. É como no fútbol, se fallas, motívaste a intentar non fallar na seguinte vez. Pois é igual que no instituto. Se suspendes un examen, motívaste para intentar aprobar noutro. Casi marco un golazo. Estou xogando con Deportivo porque, aparte de que son do Deportivo, a miña profesora de galego é do Deportivo tamén. Entón, pois, por iso xogo co Deportivo. Pois xogo co Celta. Vai me botar unha bronca na clase. Falta. Ai! Pensaba que me marcaban, porque, a ver, o Celta ten dous delanteros moi bons, como son Borja Iglesias e Iago Aspas. Pero a ver, eu teño a Yeramai e a Chouri. Que golazo! Que golazo de Yeramai. Vou saltar as celebracións porque se non tardo moito tempo. E non quero tardar tanto. Espero que veas o vídeo completo, porque senón... seguramente que sí. Que paradón. Corner. Normalmente esa táctica funciona, pero non sei por que non me funcionou agora. Imagínate se ela chega a ser do Celta.
Porque eu son do Deportivo, se ela chega a ser do Celta, buf, xa non me sube nota. Se xogo co Deportivo. Oh, casi. Fora de xogo. A ver, sei que isto pode ser un pouco aburrido porque non estou falando de nada, pero tamén, pois non teño nada de que falar. Sí, hoxe é o primeiro día que fago 2 vídeos seguidos. Antes gravei un e dixen, vou subir outro para que me suba a nota. E tamén teño clase con ela o luns. Os subtítulos estarán en español seguramente, para que entendades un pouco. Vou dicir todas as palabras en galego, porque senón... No. Marchaseme... No. Vou dicir todo en galego porque... senón non me sube nota, creo. Espero que sí, Como non me subas nota, non che dedico nun vídeo máis na vida. Ainda que me pidas. Non me pediches. Solamente dixesme que gravo un vídeo en galego e xa está. Ai! Xa vai acabar a primeira parte en nada. Xa vai acabar. Xa acaba. Pip, pip, pip. E xa acaba. Vale. Segunda parte. Como será esta segunda parte? Ajeteada, non sei. Espero que non. Espero que non haya gol do Celta. Tamén fago isto porque non teño deberes e xa o fago todo no mesmo día e non teño que tardar tanto. Iba ben, Iba ben ese tiro, pero... Bueno, ya que... A ver se no seguinte FIFA o Depor pasa a primeira e meten Riazor aquí. Espero. É o máis bo que pode pasar no FIFA, que metan a Riazor no FIFA. Sería moi chulo. E falta. Eu a veces, cando xogo FIFA, fagome comentarista e poñome a facer como un comentarista. Sí, poñome a facer como un comentarista. Non sei por qué, abúrrame. Abúrrame xogando FIFA. Os vídeos de FIFA non van a ser de Ultimate Team nin nada, o sea, van ser modo carreira, partidos rápidos, porque non quero xogar online, o sea, no FIFA non me gusta xogar online. Noutros xogos, vale. Claro, o Fortnite xa é online de por sí, o sea, para xogar o Fortnite tens que xogar online. Depende tamén do modo. Pero normalmente os modos que máis se xogan son online. Por exemplo, no Rainbow Six, que o xogo ese que gravei fai uns días,
é online de todo. A ver, hai modos gol. A ver, hai modos que podes xogalo sen xogar con outra persona, como por exemplo o vídeo de antes que non o gravei con personas, eran bots. Pero normalmente o xogo xogase online. É o mellor que hai. O sea, para xogar o xogo ben é máis divertido é xogar con amigos tamén, porque senón frustraste moito xogando só, porque claro, non sabes con que che pode tocar, porque non coñeces a nadie. Entón podenche tocar personas malísimas ou personas máis boas. Por eso é mellor xogar con amigos, porque xa sabes como xogan e tal. Entón é máis fácil, o sea, menos frustrante e máis divertido. Ben, vou falar no que queda xa de partido, vou falar un pouco sobre vai a golazo. Vou falar un pouco sobre como me empezou a gustar o fútbol. Ben, o fútbol antes dos 10 anos non me gustaba nada. Vía meu pai vendo o Real Madrid-Barcelona ou o que sexa, un partido do Madrid ou o que sexa, na sala, dicía, por quita eso, déxame ver os dibujos. Ata que foi a final do Mundial e como o meu pai é argentino, pois, como era Francia e Argentina, puxeme a ver a final. Ao final o fútbol gustoume. Empecé a ver máis fútbol. Fíxenme do Madrid e aquí estou. Que gustame moitísimo o fútbol. Estou todo o día xogando FIFA. Todo o día. Se non estou xogando FIFA, estou xogando o Rainbow Six. E se non estou xogando o Rainbow Six, estou vendo vídeos de fútbol, porque encántame o fútbol. E se non estou vendo vídeos, estou xogando fútbol, que gústame tamén xogar bastante fútbol. Non son bo, pero bueno, non está tan mal. Que paradón. Mima. Xogo nun equipo que se chama ADN, AD Nicrariense, que é un equipo do meu povo, e que a verdad vamos en segunda Futgal. Futgal é como a división. O sea, a peor é terceira Futgal e nós estamos na penúltima peor. O sea, na penúltima que hai. É a mellor é a división de honor. Teño un amigo que está en preferente que a segunda mellor, como segunda división. Teño dous amigos. Un que va na miña clase e outro que va no mesmo instituto que a min. Eso. Despois teño outro que xoga en primeira Futgal. E a maioría do meu equipo vai tamén ao mesmo instituto. Seguramente a miña profesora conoce a todos. Porque como é profesora de galego e parte de francés, pois conoce algúns de primeiro de eso. De segundo non é de francés, vaya golazo que acabo de marcar. Pero de segundo non é de francés, creo. Pero dá galego en segundo. En primeiro creo que non, en primeiro non sei se en primeiro dá. Pero se dá en primeiro seguramente coñece a todos os de primeiro e coñecerá os do meu equipo. Acabo de terminar o partido 4-0. Aquí acabaría. Súbame a nota, como non me subas a nota, non che falo na vida, non che atendo na clase. Así que, chao.